Fundación Amancio Ortega, que é propiedade do Concello e que está pechado a cal e canto dende hai 4 anos, e, por certo, polo que pagamos de luz todos os meses 4.000 euros. E iso que non se utiliza. Se se chega a utilizar non quero pensar o que sería. E queremos un Arteixo de infraestructuras, de calidade, con beirarrúas de calidade, con alumbrado público de calidade, coa priorización da seguridade viaria e das persoas que circulan a pé por aí. Queremos que haxa, por exemplo, un aparcadoiro no entorno do Colexio de Galán, tan demandado polos pais e as nais, que teñen que sortear a diario o paso dos autobuses e dos coches, con o problema que eso significa. Queremos que, efectivamente, se amplíe a biblioteca de Solimar, tan demandada tamén polos pais. E, como vos comentaba antes, esta infraestructura que está aquí e que ten que ter máis e mellores servizos e un horario bastante máis amplio. E falaba antes tamén do tema, evidentemente, das rúas que teñen que estar ben asfaltadas e non nos últimos días, ao longo de todo o ano, ou da recollida de pluviais, do saneamento, etc. E do centro de saúde, que se ten que construir e tense que facer de xeito inmediato. E temos que estar, dende logo, empuxando para que sexa un centro de saúde de verdade, cos servicios que require a cidadanía, con horario de mañán e tarde, con fisioterapia, co tema do sintrón e incluso, por que non, co tema dos raios X. Recordades que recollemos 4.000 sinaturas para que se melloraran os servicios sanitarios en Arteixo. E a día de hoxe a Consellería nin nos contestou. Non nos contestou dicíndonos que non o iba a facer, pero é evidente que non o fixeron, porque senón veríamolo dende logo. E queremos tamén que o Arteixo sexa da xente, da súa participación, de poder escoitalos e de que poidan aportar cousas, de que poidades dirixirvos ao Concello e que vos contesten. Porque hai persoas que, evidentemente, xa non levan 1 ano ou 3 esperando polas licencias. Hai persoas que fan escritos para pedir que se tape un bache nunha rúa e aínda están esperando a que veñan. Bueno, estes días igual, se chamamos veñen, antes do domingo. Polo tanto, a xente ten que ser recibida no Concello e ténselle que contestar. E tense que, dende logo, facer o que hai que facer e o que piden, sempre que sexa, dende logo, razonable. E ese é o noso compromiso, poder escoitarvos e poder estar en contacto con vos. Bueno, hai algunhas outras propostas que logo se vos entregarán para a parroquia de Oseiro, no seu conxunto, para os núcleos que xa antes comentei, e que agora mesmo xa non vos vou a relatar, porque algunhas xa as fun deixando. Esas son concretas para a parroquia de Oseiro, pero de logo hai outras xerais, como que vos contaba dos maiores, dos nenos, da xuventude, do tema do urbanismo, que son, dende logo, para todo o Concello, porque é presente, pero tamén é futuro. Polo tanto, e para rematar, nós entendemos que o 22 de maio só tedes 2 opcións as que votar. Por un lado, tedes aos que xa coñecedes e que estuveron gobernando nos últimos 16 anos, que, como vos comentaba, bueno, eu creo que queda claro polos vosos comentarios e polo que nos trasladades durante todos estes meses e estes anos que non o fixeron ben, que son eses que non tiñan planificación nin proxecto de futuro, e son eses das ilegalidades urbanísticas, porque o hai que decir, ilegalidades, por certo, con condenas que nos van costar moitos euros. Moitos millóns de euros. Por lo tanto, eso non se pode volver a repetir. E eu hoxe no debate comentáballe concretamente a Márquez, porque él, que sempre fala das legalidades, dixenlle, home, pero ti estuveches 16 anos gobernando e votabas todo a favor. E el sempre contesta o mesmo, é que claro, se os técnicos din que é favorable, vale, moi ben, pero que os técnicos tamén se equivocan, igual que nos podemos equivocar os políticos, pero o que se espera de un político que goberna un concello de 30.000 habitantes é que este preparado para gobernar, que teña a formación suficiente para gobernar, que queira escoitar outras voces. E eu poñalle un exemplo. Se os concellos dos Estados europeos xestionan o 50% da riqueza, que menos que o concelleiro e o alcalde estén mínimamente preparados e que cando teñan dúbidas pregunten. O que pasa é que a él iba lle ben hasta que lle foi mal.
Iballe ben hasta que lle foi mal. Cando a tarta non lle chegou tanto a él como aos demais, entón marchou, pero estivo aí apoiando todas as irregularidades urbanísticas. Pero podemos falar deste centro estupendo que tedes aquí, e de como se xestionou, e da denuncia que nos acaban de poñer, porque resulta que a persoa que cedeu o terreo, pois parece ser que o comprou por 50.000 euros, 9 millóns das antigas pesetas, máis ou menos, e agora é que lle pido ao Concello 200 millóns de pesetas. Claro, todo o mundo que teña un terreo rústico lle encantaría facer ese trato. A todo o mundo lle encantaría facer ese trato, pero sempre teñen a oportunidade os mesmos. Os mesmos. Os que contribúen nas campañas de algúns grupos políticos. Eses son os mesmos. E afortunadamente temos o centro e podemos disfrutar dele. O outro teremos que solucionar, lóxicamente, no xulgado, porque aínda por enriba denunciou ao Concello por non lle querer dar os 200 millóns de pesetas. Pois eso é o que había. E o que hai. Porque non nos equivoquemos. Comentaba antes Xurxo e comentaba o Manuel. O que ven é o mesmo. E vese nas fotos. Veñen a arranxar as contas pendentes e a seguir chupando do Concello e a beneficiarse uns poucos. Eso é ao que veñen. E por eso ese comentario dos políticos cheiran, ou por eso comentarios como do prefiro vivir no peor barrio da Coruña que en Meicende, ou non durmo coa conciencia tranquila. Eso é o que di o candidato do Partido Popular nos debates. O que di el nos debates. Ou o que din algúns outros, como Márquez, porque tamén podemos falar deles, por que non? Que di agora, na súa publicidade, que por certo, o logo da súa campaña, como moi ben antes decía Xurxo, é prácticamente o mesmo que tiña o Partido Popular nas anteriores. Pero xa non só eso, é que incluso o programa electoral é prácticamente o mesmo. O mesmo, porque claro, como non fixo o que tiña que facer, pois ten que reiterar. Pero di cousas así como estas. Podedes decidir entre a xente que se dedica a discutir ou xente que se dedique a traballar. Claro que os únicos que discutiron foron eles. Porque menos bonitos chamáronse de todo públicamente. Por lo tanto, eu creo que queda claro quen quere traballar e quen quere seguir discutindo e chupando do Concello. Por que non? Ou di tamén, na súa propaganda electoral, que hai xente que inventa problemas en vez de buscar solucións. Leva 16 anos, xa puido buscar as que lle dera a gana, non? Pero o certo é que seguimos tendo os mesmos problemas de seguridade, de limpeza, de saneamento, de abastecemento, urbanísticos, de infraestructuras para as persoas, etc. Por lo tanto, esa é a outra opción, a do PP, a do PSOE e a de Terra Galega. O PSOE leva 4 anos, e, en fin, eu gustaríame que dixerades o que fixo tamén por esta parroquia, a dos amiguismos, a das discriminacións coas parroquias que comentaba antes, ou as de non escoitar prácticamente. Ou, ben, o que comentaba antes, podedes votarnos, votar unha alternativa diferente, votar unha alternativa que ten o programa que vos acabo de contar e outras moitas propostas que están escritas e que son o noso compromiso e que creemos que votar polo futuro e por estar no século XXI. E, sobre todo, porque somos unha forza política na que hai valores e hai principios e no que por enriba de todo está a xente. Por lo tanto, eu pido vos o voto para o día 22, pido vos que nos deades esa forza e que nos deades a alternativa de verdade e, lóxicamente, o noso contrato é dentro de 4 anos outra vez. Se nos permitides gobernar, cumpriremos o que fixemos, o que acabo de decir. E, evidentemente, dentro de 4 anos, se non é así, tedes a opción de non volver a votarnos, de pedir que veña outra alternativa. Por tanto, pídovos, de verdade, que nos votedes, que nos apoiedes e que permitades que gobernemos o día 22. Moitas gracias.